montaña mártir de Arseñán, con barbas longas e voz de titán. Partiu de Anatolia seguindo as estrelas, por Roma, Betanzos e Compostela. Do apóstolo até o fin do mundo, na procura da luz e da fonte, o libro que describe profundo un milagre que houbo a ponte. En Dumbría, Nebo e Carballo, soe o ruxido, o fido dos estalos. O Wagner era dragón infernal, nin 20 persoas o podían parar. Pasado o medo, o bispo pensou na fábula santa que lles contou. Vencer aquel monstro só a gozar o báculo e a cruz. Milagre real. Moi bo día a todos e a todas, benvidos e benvidas a Dumbría, benvidos ao territorio Wagner. Vimos de escoitar unha fermosa peza de Alfonso Elias, o bispo e o dragón, alusiva a este monstro, a este dragón, como ele interpreta no seu caso, este lobo con tantas caras posibles. Como decía, benvidos e benvidas a Dumbría, autoridades, organización, comunidade educativa, familias e, por suposto, galardoados e galardoadas tanto na categoría escolar deste certame como na categoría de adultos. O que hoxe nos reúne aquí, neste sábado de outono, neste albergue de peregrinos do Conco, no camiño a Fisterra de Muxía, é a entrega destes premios dun certame literario que convoca La Voz de Galicia e Radio Voz co patrocinio indispensable do Concello de Dumbría. Territorio Wagner, como moitos de vos xa sabedes, porque por sorte sodes en algún caso repetidores para ben,
Pois é un certame que naceu con un dobre fin. Por un lado, agrandar a dimensión literaria do Camiño, a Fisterra en Muxía, que xa é moita, agrandala, e agrandar tamén a dimensión literaria deste monstro, deste lobo, lobisome que é o Wagner, que narrou o bispo Mártiros alá polo 1493, terse atopado con el por aquí polos montes de Dumbría, quizáis un día de outono como o de hoxe. Este é un sábado de literatura, é un sábado sobre todo de talento. O ano pasado tivemos connosco unha peza de teatro, etnoteatro, e hoxe imos tirar polo talento musical. Estará connosco hoxe sumando a súa arte Juanma Abelleira, corcovionés, un virtuoso do saxo, fundador da lembrada Orquesta Nova Palma, con ampla trayectoria, tamén un gran aficionado á fotografía, á lectura e mesmo á escrita. Non vou sumar nesta presentación inicial máis palabras, quedaremos con Juanma Abelleira cunha peza tributo a unha poetisa, como non podía ser dunha maneira. El traerános a súa voz antiga de vento e sal. Quedamos con Juanma Abelleira e con Alfonsina y el mar.
mesa para iniciar este acto, que a continuación incluirá unhas pequeniñas intervencións pois de parte das forzas que fan posible este certame. Comezaremos por La Voz de Galicia e pola súa redacción de Carballo, que é a que promove este concurso. É unha redacción entregada xa dende hai máis de 20 anos a promover, a despertar e a seguir tirando do batallón literario que temos nesta Costa da Morte. Así o fai con certames tan veteranos como Contos de Nadal, que ten a súa convocatoria aberta, 22 edicións, tamén cos contos de primavera, convocados con motivo das letras, e con este Territorio Wagner, terceiro certame literario e o máis recente. Como dicía, este concurso é resultado da forza de moitas vontades e de moitos esforzos, organización, xurado, por suposto, rapaces, adultos que se presentan a él, tamén persoas como esta carteira de correos que tantas veces subiu a redacción ao primeiro piso para entregar sobres cargados de ilusión, ou incluso a persoa que fai posible que cada un dos 5 membros do xurado teña unha copia dos case 300 relatos que se presentaron este ano. A da redacción de Carballo non é unha loita contra un monstro, pero sí que é unha batalla para que ganen as letras e a realidade. Intervén agora Xosé Ameixeiras, delegado de La Voz de Galicia en Carballo. Bos días. Bos días, benvidos ao Territorio Wagner. Grazas a todos por estar aquí, grazas a Valentín, ao alcalde, ao seu delegado do goberno, ao noso padriño desta edición, a todos os alcaldes que estades aquí. Grazas aos participantes polo alto nivel literario que amosaron a maior parte deles. Grazas aos meus compañeiros da voz, sobre todo a Fran, a Patricia, a Mar Barreiro, a Esther, que fixo todas as fotocopias. Grazas ao Concello de Umbría, ao alcalde, aos traballadores por poñerle tanta ilusión. E grazas, en general, a todos os participantes. Nos outros anos viña a presidir o acto Xosé Luis Vilela, que foi director da Voz hasta finales do mes de agosto, agora o director da Fundación Santiago Rei. Hoxe non pode estar aquí porque ten un acto en Ferrol do Colexio Médico, representando a Fundación precisamente. El contaba un conto sempre, eu non vou contar ningún conto, pero si que vou contar que unha vez, estando pola Rúa de Santiago no mes de xullo, cas rúas ateigadas, e ensinándolles a Compostela a unhas familiares emigradas en Argentina, preguntáronme que industria ou que actividade económica facía que esa cidade tuvera tanto movimento. Eu dixenlle, a Inventio, que é como a Iglesia lle chamou ao descubrimento no século IX, ao sepulcro do apóstolo, é a catedral. Esa é a gran industria que ten Santiago. Iso quer dicir que unha idea, unha crenza, unha fantasía é a mellor panca para mover o mundo. O Wagner tamén é unha boa panca para mover e desenvolver o noso territorio e, sobre todo, darlle outra dimensión o camiño Santiago-Fisterra e a Dumbría. O Wagner, cando Mártiros, no 1463, se encontrou co Wagner, o normal era que, naquel tempo, o mal, o prohibido, o perigo, se manifestara en forma de monstros. A demostración é que nas igrexas románicas, incluso nas góticas, vemos os canzorros dos tellados cheos de monstros para manifestar aos feligreses que iban á misa, que iban á iglesia, onde estaba o mal, onde estaba o pecado, onde estaba o prohibido. Os monstros varían co tempo e cas sociedades. Agora tamén hai moitos monstros. O monstro está presente, está moi vivo, está agora aquí.
Nós sufrimos neste concurso. O monstro quiso ou intentou amolar este concurso. E vos preguntaremos, e como intentou o Wagner amolar este concurso? Pois sí, non vos imaginades como. Pois a través da inteligencia artificial. Entón, tivemos que recurrir a unha profesora do Instituto de Baio, superpremiada por seus traballos de inteligencia artificial, que nos dera armas para lutar contra este Wagner. E dounos. E foi Patricia que máis lutou contra ele, que hasta que dixo que perdera 7 kilos ese día na súa loita. Hasta que incluso un dos gañadores constatouse que o 99% estaba feito a partir de inteligencia artificial. Evidentemente tuvo que ser desbotado. Así que, unha vez máis, o Wagner foi vencido. Que viva o Wagner. Por esas palabras, ainda que perdese 7 kilos, quedanme moitos ainda para seguir loitando contra o Wagner, seguiremoslo vencendo. E seguimos coas intervencións. Falábamos antes deste territorio Wagner que ten 5 edicións na súa modalidade escolar e 4 na modalidade de adultos, pandemia de por medio. Naceu simplemente como un certame escolar. Ao seguinte ano incorporouse a modalidade de adultos. Na seguinte edición incorporouse unha dotación económica dun total de 4.500 euros repartidos entre 2.000 euros para o primeiro premio de adultos, 1.000 para o segundo e 750 para cada centro educativo que merece ese neno ou rapaz ou rapaza de cada centro, un de primaria e un de secundaria. E este ano tamén houve unha incorporación. Este ano o certame Territorio Wagner, como dixo antes Xosé Ameixeiras, ten padriño. E ademais un padriño do máis acaído, porque é peregrino, porque é docente, porque é escritor e porque por riba é un namorado da Costa da Morte. Quedamos con Rodrigo Costolla. Bueno, muchas gracias. La verdad que sí, un placer estar aquí, muchas gracias por esas palabras de presentación. Bueno, é unha honra completamente ser o padriño deste certame, a vista do que está acontecendo hoxe aquí, pois moito máis incluso, non? Hoxe xuntanos aquí os libros, vou ser breve porque unha vez dixo unha conselleira, vou ser corta, o peor é que o cumpliu, non? Vou ser breve. Bueno, os protagonistas evidentemente son esta xentiña. Por qué? Porque nos xuntan aquí os seus libros. Os libros, durante millóns de anos en este planeta, os seres vivos evolucionaron guardando a información que precisaban dentro deles, non? No seu ADN e no seu cerebro. A día de hoxe a maior parte dos seres vivos ainda evolucionan desa maneira, ou sobreviven desa maneira. Pero chega un momento, fai ben pouco tempo, no que un deses seres vivos determina que con eso non é suficiente, que fai falta inventar algo para guardar a información fora do corpo. E ese invento absolutamente revolucionario, moi difícil de chegar a ese concepto, é o libro. Para iso houve que crear uns códigos, evidentemente, linguaxe, a escritura, e houve que establecer tamén que formato, libros de pedra, libros de arxila, libros de pergamiño, ou do que fose, non? Hoxe en día temos libros de papel. O caso que os libros non son outra cousa que a materialización para facer eterno o pensamento humano, para perpetualo. Iso é o libro. Nada menos. Posiblemente o invento máis divino e seguramente tamén o máis humano de todos os que existen. Ningún outro invento sería posible sen os libros. Por os libros é polo que estamos aquí. O ser humano é capaz de crear cousas infinitas. Se vos digo que hai máis posibles partidas de ajedrez distintas que átomos no universo, pensaredes que me estou enganando. Estou falando mellor de galaxias ou de estrellas, non. Ese dato é así. Hai máis posibles partidas distintas de xadrez que átomos no universo inteiro. Por lo tanto, a magnitude do que pode crear a mente humana non ten límites.
E aínda así, encontramos a maneira de pasarlo a outros, a miles de kilómetros ou a miles de anos de distancia. Só temos que meter o que nós pensamos no libro. Ben, falaba Pepe sobre a Inventio, non me estendo máis, Eso lembroume a Traslatio que en Cereixo, aquí a alcaldesa de Vimianzo, ten a privilexio, non, de ter no seu territorio unha das representacións máis fermosas. O Wagner é outro mito. Todos estes mitos, como dixe Pepe, pois forman parte desa capacidade do ser humano de crear cousas fermosas. E apropiar cousas fermosas é polo que hoxe os premiados están aquí, eles son os protagonistas. Non me estendo máis. Moitísimas grazas por invitarme. Gracias, Rodrigo. Continuamos. Toda na vida, como os propios contos, pois ten un comezo, non? Territorio Wagner e Dumbría, como dicía antes, comezou aí onde comeza todo, onde comeza a bulir a imaginación, as personalidades, as afeccións que son as escolas. Na súa modalidade escolar, este concurso vai dirixido a centros educativos de todo o camiño de Fisterra e Muxía, dende Santiago ata aquí, ata o Finisterrae. Son vitais eses centros educativos, eses profesores que alentan a escrita dos seus rapaces, igual que son vitais as familias, alimentando o gusto pola lectura. Como dicía antes, este ano houve case 300 relatos, e deses case 300 relatos, hoxe hai aquí 13 galardoados. Entre eses 13 galardoados hai dúas persoas, dúas rapazas, que son irmás, unha en primaria e unha en secundaria. Iso quere dicir algo, quere dicir que nesta casa tamén se lé, se fomenta o gusto pola lectura, e son parte destas forzas que, como dicía antes, pois fan posible este certame. Sobre o papel da docencia, sobre o papel de apoiar iniciativas como esta, seguramente poida falar ben o noso seguinte convidado. Ele é Julio Abalde, subdelegado do Goberno. Como un docente me vou a levantar como se superado unha vez. Bueno, en primeiro lugar, moitas gracias ao Concello por invitarme a estar aquí. Como sabe o alcalde, eu tiña tamén outra cousa, pero no momento que me invitaron, sobre todo tendo en conta de que se trataba, pois dixe, teño que estar aí, que teño que estar en Dumbría, e sobre todo teño que estar en un certamen que o que, digamos, premia é a creatividade e a actividade cultural, a actividade literaria, tanto nos rapaces como tamén nos adultos, e creo que eso é importante. Como se decía anteriormente, os libros son un papel fundamental, porque os libros o que ten é a memoria da cultura, a memoria da historia de toda a humanidade, desde principio hasta final. Poden ter distinto formato, agora xa falamos de libros digitales, de ferramentas diferentes, como pode ser páxinas web, etc. Pero o que se trata sempre é de guardar a creatividade das distintas generacións que pasaron por a nosa humanidade. Por lo tanto, o que se trata é de ter un arquivo que recolla toda a cultura en que temos como país e como povo. E ademais aquí, tendo en conta quen vai a falar despois, tamén temos o sistema que nos vai a permitir guardar a nosa lingua, defender a nosa lingua e facer que a nosa lingua sexa unha seña de identidade de futuro, sexa unha diferenciación da nosa cultura como povo e como nación. Por lo tanto, creo que eso é importante que o teñamos en conta. E ademais, eso son cuestións que temos que inculcar ás novas generacións. Por lo tanto, a mí me agrada enormemente ver aquí estas rapaces e rapazas jóvenes que están aquí, porque tuveron a creatividade de elaborar un texto que refite a súa creación, a súa idea sobre o temario que se estaba falando. Ademais, aquí son do Camiño de Santiago, como recordaba antes co alcalde. Eu, sendo rector, tuve a primeiro contacto con esta asociación de concellos que viñeron á universidade precisamente para que estableceramos colaboracións entre a Universidade da Coruña e este camiño de Santiago a Fisterra e Muxía. E, por tanto, creo que eso tamén dá unha seña de que a cultura galega tamén é unha cultura internacional, é unha cultura universal, e, por tanto, temos que saber defendela e apoiarla.
E nada máis, simplemente felicitar a todos os que os estades aquí. Eu vou a decir un comentario, decir, isto é consecuencia da inteligencia humana, da inteligencia natural, pero tampouco hai que considerar que a inteligencia artificial é un monstro. Pode ser un monstro en algunhas ocasións, pero pode ser tamén a porta, a ferramenta que podemos utilizar para espallar todavía máis, para desenvolver todavía máis e para dar ese impulso necesario á creatividade humana que sempre ten que estar detrás. É unha ferramenta máis, pero sempre detrás da inteligencia artificial vai haber unha persoa, vai haber unha mente, vai haber un individuo que vai a darlle esa creatividade necesaria que a inteligencia artificial por ahora non é capaz de dar. Por tanto, é unha ferramenta, utilicémola, aprendamos a utilizarla ben, aprendamos a que sexa a nosa aliada para desenvolver todavía máis esa necesaria inteligencia natural. Nada máis, felicidades aos rapaces e rapaces premiadas, felicidades aos que reciben o premio de adultos. Xa vamos por 5 edicións e 4. Eu sempre digo o mismo, facer a primeira é fácil, facer a quinta xa é moito máis complicado. Por tanto, desde aquí, felicitar a Voz de Galicia por a iniciativa de organizar este concurso e ao Concello de Dumbría por apoiarlo e seguir traballando para eso. Tarde, a vosa disposición para intentar seguir traballando para a sexta, sétima e oitava edición. Moitas gracias. Gracias, Julio Abalde, por esas palabras. Efectivamente, a inteligencia artificial é un recurso, pero por sorte tamén aínda os humanos seguimos tendo esa capacidade de imaginar e de soñar, que só lle propia quizáis a esta especie. Todo iso, soñar, imaginar, escribir, foi o que fixeron as persoas galardoadas que hoxe están aquí. Ese monstro Wagner adoptou múltiples formas. Nestes 13 relatos que hoxe publica en 4 páxinas La Voz de Galicia, o Wagner atopou forma de enfermidade, a forma de manada sen valores nin respecto pola diversidade, a forma dun ser que se pregunta se realmente existe, a forma dun carboeiro ou a forma do medo. Tamén a forma dun pai marcado pola dor máis grande que é a perda dun fillo, a forma do acoso escolar, da valentía dunha muller, do poder das palabras ou tamén a apariencia de Gardien. Todo iso é o Wagner e tamén foi nestes relatos unha forma de aliada en tempos escuros, unha moza fermosa e tamén unha bestra de inmenso legado. Todo iso soñouse nestes 13 relatos, soñouse, escribiuse en galego, o idioma que require este concurso é o idioma que mellor nos permite contar aquilo que somos. Quedamos con Valentín García, secretario xeral da Liga. Buenos días a todas, o alcalde, os membros do Concello que nos acompañan, os representantes dos concellos da comarca, a Pepe Meixeiras, que hoxe representa aquí nada menos que a Voz de Galicia, que é a gran empresa de comunicación de Galicia que promove este certame, o meu velho amigo Julio Abalde, su delegado do goberno, é a Rodrigo Costoia, un mestre da escritura da novela histórica, da historia, porque a historia non só hai que coñecela, hai que tamén saber contar a verdade, como ele fai, e como todos os premiados e premiadas, hoxe eu aquí poñendo no manifesto. Xa se dixeron aquí moitas cousas do Wagner, que é o Wagner que supón para nós todos, que representa un lugar tan emblemático como Dumbría, como a Costa da Morte, como toda a comarca de Bergantiños, que é a comarca riquísima. Sodes o lugar de Galicia onde máis galego se fala. Por iso me toca estar tantas veces aquí, eu sempre digo ao Rodrigo, que diz algo, non saio daqui, porque cando me preguntan, porque, bueno, porque onde máis falan galego? Na anterior en 15 estaban empatados case coa baixa línea, pero na última xa salta por encima dos da baixa línea, o cal ten bastante enfadados os da baixa línea, que superastes moito. Bueno, bromas a parte, dicimos que certames como isto que fan é promover o conhecimento da nosa lingua, a creación do noso idioma. A ver, eu acabo de quedar palmado que me dicía o dato de máis de 300 exemplares originais presentados. Mirad, eu creo que non hai ningún outro premio en Galicia que teña 300 originais presentados.
Isto é unha barbaridade de textos e de creatividade literaria en calquera lingua, xa non só en galego. Ten máis de 300 persoas que enviaron os seus orixinais para contar unha historia sobre isto que acaba de decir Patricia, sobre igualdade de xénero, sobre inteligencia artificial, sobre moving, en definitiva, que é o que nos está inspirando Wagner? Pois algo que é tan antigo como a humanidade, que son os nosos temores, os nosos medos, verdade? Todos temos medos, e que diga que non os ten, minti, é algo consustancial ao ser humano. E sobre todo vós, os máis novos e as máis novas que concursades neste certame, que saibades que os medos, o que hai aquí, primeiro, os medos non son todos malos, os medos axudan moitas veces a tomar decisións prudentes, a esquivar o perigo e a moitas outras cousas máis. E segundo, o que temos que facer é tratalos e superalos, porque medo eximos ter sempre, e debemos ter durante toda a nosa vida. Sempre imos ter un Wagner no corazón, non sabemos, como decía o vídeo do principio, non sabemos se o Wagner existiu ou non. Que máis ten? Pero sempre imos ter un Wagner no corazón. Sempre vai haber unha dificultade, sempre vai haber un medo, sempre vai haber algo que superar. E vos agora xa superastes moitísimas cousas, ainda que non vos pareza. Tedes uns centros educativos maravillosos con os profes que vos animaron a metervos a participar neste concurso. Tedes unha cultura propia, tedes unha lingua propia, tedes un sitio de onde ser, é un sitio onde estar, un sitio moi rico, un lugar que sempre te llevaredes de referencia alá onde a vida vos leve, porque o mundo é moi grande, e as posibilidades que vos ter na vosa man van ser moitísimas máis que tuvemos as xeracións que vos precederon. Levade sempre con orgullo pertencer a unha cultura, ser de ter como referencia a Costa da Morte. Fixamos, outro topónimo que vai moi marcado por un temor. Por que chamaría a Costa da Morte a Costa da Morte? Pois será porque non era moi fácil andar por ela, verdade? Ese topónimo que hoxe asociamos a un lugar cheo de vida, a un lugar fermoso que vai xente de todas partes do mundo para coñecela, no seu momento despertou moitísimos temores por se puxeron ese nome. A Fervenza do Ézaro. Durante moitísimo tempo, unha fervenza era un símbolo de perigo, de cuidado de non acercarse ali. Fixamos o propio nome, chamase de fervenza. Estaba a auga como fervento. Estas procesións, todas estes lugares de peregrinaxe, que tens aquí esta cuestión preciosa de Ana, márcanos que a xente vai aos lugares para pedir, para desexar. Por qué? Porque ten temores a moitísimas cousas. Superadeos sempre, superadeos porque tedes unha cultura moi forte dentro vosa. Sodes do lugar de Galicia onde a paisaxe, onde a forma de ser da xente, onde a cultura ten máis fortaleza, onde a lingua ten tamén moitísima fortaleza. E iso faimos fortes a vos. E faimos fortes a vos hoxe estar aquí neste día que seguramente non esqueceredes nunca. Un día de ser premiadas cun galardón na presencia de todos os que tenen responsabilidades públicas, alcaldes e alcaldesas, os representantes das institucións, as vosas familias, os vosos profes. Recordade sempre que é moi importante saber de onde somos, e saber que esa cultura tan forte que levamos dentro nos vai identificar sempre e vai nos axudar sempre a superar a eses Wagners que levamos dentro. Porque aparecerán, pero, igual que fixo Patricia, ainda que nos coste baixar kilos, que ainda que digamos que baixar kilos, imos superar sempre. Se tedes presente de onde sodes, quen sodes, que a onde queredes ir, e tamén que temos unha lingua propia, en esa podemos entenderlos moi ben, como mínimo correspondecimos, os que están xerando a política lingüística, están facendo a lingua galega, están fortalecendo moitísimas cousas que vos rodean e que van a axudar a superar a todos os máquinas do mundo que vos aparezan por diante. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Valentín. Dicía o secretario xeral da Lingua que aquí hai un sitio onde ser, onde estar, e efectivamente Dumbría, e non só Dumbría, sino concursos como este son refuxio das letras. Antes falaba de dúas irmás nestes galardóns, e podo falar tamén de que Catalina, Hugo, Idia, Adriana ou Lara xa non son premiados por primeira vez. Quere dicir que sean presentándose a este concurso, o xurado segue vendo nas súas palabras moitísima forza literaria e así seguirán traballando de cara a un futuro que creo que é moi prometedor.
Tremar dese alento literario é algo que fai moi ben Dumbría con este concurso, un municipio rural, como puidechedes comprobar todos os que vos achegachedes hoxe ata aquí, pero que ten 5 bibliotecas, todas elas integradas na rede de bibliotecas públicas de Galicia. Alimenta cada día ese gusto pola lectura e é un traballo de moitísimas persoas, empezando pola súa responsable Ana Casals. Tamén, dende o rural, se pode soñar en grande, ter visión de futuro, e este concello é a proba diso. Fálanos o noso anfitrión, Raúl González, alcalde de Dumbría. Digo aos meus compañeiros que eu gano máis lendo, falando sen ler que lendo, pero teño medo a olvidarme de algo, entonces vou asegurar a xogada. Antes de nada, pues quería bueno, un acto de recordo a José Luis Vilela, porque seguro que tiña ganas de estar aquí, e nós teníamos ganas de que estuvera para que nos contara estas historias que sempre nos conta de todos os xeitos. Fixeste bastante ben, Fixeste bastante ben. Bueno, bons días a todas e a todos. É unha grande alegría darvos a benvida un ano máis a Dumbría, a este encontro ca palabra, ca imaginación, a memoria e coa memoria, que é o que é isto, o certame literario Territorio Wagner. Hoxe xuntámonos para celebrar a forza da literatura, esa que nos fai viaxar sen movernos do sitio, e tamén para celebrar o noso territorio, un territorio máxico, cheo de historias e de camiños que nunca son iguais cando vas que cando ves. O Wagner, esa bestia misteriosa o que o bispo Marte de terse atopado sigue vivo, non nos montes, pero si nas páxinas e nas voces de quen se atreve a soñalo e a reinventalo. E iso é o que fan os participantes deste certame, darlle novas vidas a un mito que xa é parte da nosa identidade e da lenda do camiño de Fisterra, Santiago Mosilla. Antes de continuar, quero saudar e agradecer a presencia das autoridades, Julia Valde, su delegado do Goberno, Valentín, como non, se foi presente todos os anos, secretario xeral de Política Lingüística, Óscar Inso, deputado do BNG, compañeiros alcaldes e alcaldesas, Mónica de Vimianzo, Sandra de Camariñas, Javier de Mosía, Droc de Corcubión, Juan de Mazaricos, Luísa, concelleira de C, Pepe Formoso, presidente da Petéceme, está aí atrás, agochado, compañeros e compañeros de corporación. Grazas a Voz de Galicia e Radio Voz pola súa implicación constante neste proxecto, aos membros do xurado polo seu rigor e dedicación, ás comunidades educativas e a todos os que hoxe vos achegastes a celebrar esta xornada con nós. Tamén quero agradecer especialmente ao noso padriño desta edición, Rodrigo Costonio. A súa trayectoria como escritor e peregrino encaixa a perfección co espírito deste certame. Unir historia, misterio e camiño, sobre todo camiño, porque Rodrigo é un coñecedor do camiño, se falades con ele deixe-vos abrallado. Nos seus inicios do camiño este, xa andaba ele por aí, ca mochila por aí adentro. Paraba en Olveiroa, ten moi boas recuerdos da nosa hospitaleira de Curio, verdad, Rodrigo? Fantástico. Este ano o certame, como xa se dixo, bateu récords, con máis de 300 textos presentados, o dobre que na pasada edición. Isto amosa que a chamada do Wagner que chega cada vez máis longe e que o seu eco resoa grazas ás voces de todas as persoas participantes, desde Santiago, Ferrol, A Coruña, Larín, Mosía, Camariñas e moitos outros recunchos de Galicia. Cada relato é unha pegada máis neste camiño literario que non deixa de medrar ano tras ano. E, por suposto, parabén a todas as persoas premiadas. Grazas tamén aos autores e autores adultas que fixeron chegar os seus textos. Detrás de cada un deles hai talento, tempo e paixón. E tamén unha forte aperta a todos os nenos e nenas e a todo o alumnado e profesorado que participou. Un éxito que é froito do traballo e implicación dos centros educativos.
Remato dando as grazas unha vez máis a todas as persoas e institucións que fan posible este proxecto, e sobre todo a quen escribides, a quen ledes e a quen credes que, a través das palabras, tamén se pode facer camiño. Parabéns. E que o Wagner vos acompañe sempre, pero non demasiado preto. Moitas grazas. Ben, rematou, gracias Raúl por esas bonitas palabras, rematou esta quenda de intervencións e chega o tempo dos recoñecementos. Raúl González, alcalde de Dumbría, falaba de facer camiño tamén coa literatura e así o seguirán facendo eles, La Voz de Galicia, entregando entre eses agasallos pois tamén obras vinculadas a esta terra. Poderán ler os adultos a Rodrigo Costolla e os rapaces poderán ler, entre outras cousas, a Laura Suárez, veciña daqui de Dumbría, ilustradora e tamén escritora. Empezamos logo cos recoñecementos e o primeiro idesnos permitir que sexa para o xurado. 5 persoas que entregaron moitas horas, días e tamén, en algún caso, noites a ler estes case 300 relatos. Falamos de José Antonio Viña, docente, Rosa García Vilariño, docente tamén, María Lema, concelleira de Dumbría e xefa de departamento da Biblioteca Provincial e tamén Xosé Ameixeiras, delegado de La Voz. Entregamos agora un galardón a eses membros do xurado que recollerá María Lema, entregado Raúl González. Penso que Rosa tampouco non está hoxe aquí, non. Xosé, pero xa está detrás. Continuamos con un segundo recoñecemento para a novidade deste ano, que o padriño do certame Territorio Wagner, Raúl González, tamén alcalde, entregalle un detalle institucional, esa pedra cabalgada que tanto significado ten este ano, a Rodrigo Costolla. Ben, vamos agora cos recoñecementos na categoría escolar. Comezamos por primaria. Quinto premio, un galardón que entregará María Luisa Rodríguez, concelleira de Cultura de C, e que recolle Catalina Grace Boutich Vila, do Colexio Manuela Real Mouzo de C. Escribiu un conto titulado As estrelas contra o Wagner. Continuamos co cuarto premio de primaria, un galardón que entregará Rodrigo Costolla e que recolle Carmen Canosa Durán, do Colexio Vila de C, polo seu relato E ti que dis? Terceiro premio de primaria entrega a Raúl González, alcalde de Dumbría, e recolle Marcos Pérez Ogando, alumno do Colexio Santa Eulalia de Dumbría, polo seu conto O Wagner. Segundo premio que entregará Julio Abalde, subdelegado do Goberno, e que recolle Hugo Calvo Maceiras do Colexio Manuela Rial Mouzo de C por un conto titulado O home lobo de Buxán.
Agora sí, primeiro premio categoría de primaria, un galardón que entrega a Valentín García, secretario xeral da Lingua, e que recolle Marta Rego Martínez, do Colexio La Salle de Santiago, polo seu relato O verdadeiro Wagner. Pedímoslle a Marta que deixe as súas cousas e que non saia de aí, porque chamamos a Pedro Sánchez Carracedo, tutor, o seu titor no Colexio La Salle de Santiago, para recoller ese diploma, ese cheque que acredita os 750 euros para o seu centro educativo. Imos agora coa categoría de secundaria. Quinto premio, un galardón que vai entregar María Luisa Rodríguez, concelleira de Cultura de C, e que recolle José Canosa Rodríguez, alumno do Manuel Arrial Mouzo de C, polo seu texto O camiño do Wagner. José Canosa. Continuamos con ese cuarto premio, un galardón que vai entregar Mónica Rodríguez, alcaldesa de Vimianzo, e que recolle Iria Martínez Mosqueda, alumna do Colexio Compañía de María de Santiago, pola súa obra O agocho do Wagner. Terceiro premio, un galardón que vai entregar Raúl González e que recolle Elena Canosa Durán, alumna do Instituto Agra de Raíces de C, polo seu traballo Unha muller. Segundo premio de secundaria, un galardón que entrega Rodrigo Costolla e que recolle Adriana González Leira, alumna do Instituto Rosalía de Castro de Santiago, con un relato que titulou O poder das palabras. Momento do primeiro premio de secundaria, un galardón que vai entregar Javier Sar Romero, alcalde de Muxía, e que recolle Lara Camaño Albite, do Instituto Ramón Camaño de Muxía.
pedimoslle a Lara que se sume a Lara Raúl González para entregarlle ese cheque para o seu centro, o Instituto Ramón Caamaño de Muxía. Quenda agora finalmente para os adultos. Comezamos polo terceiro premio, un galardón que entregarán Xosé Ameixeiras e Rodrigo Costolla e que recibe un ceense, Suso Bahamonde, que escribiu para este concurso un relato titulado As 9 para cear. Suso Bahamonde ten xa unha boa e prolífica trayectoria literaria. Ele, como dicía antes, unha proba de que este concurso segue tirando desa imaginación que xa existe, desa escrita que xa existe hai anos, pero este concurso tamén é para algunhas persoas unha primeira vez. É o caso da segunda premiada, unha veciña, unha moza de Arou, de Camariñas, que hoxe non pode estar aquí por circunstancias físicas, que está en Escocia, donde vive, pero ela sí nos contou que escribe dende sempre, pero nunca se dera ese paso de animarse a publicar. Esta era para ela unha primeira vez, con moi bo resultado. Hoxe, como dicía, non pode estar aquí, pero sí pode estar Miriam Mouzo Pose, unha curmá que fixo posible a que lle chegase esta convocatoria e a animou e a convidou a participar. Miriam Mouzo Pose recolle este galardón da man de Julio Abalde e Sandra Insua, alcaldesa de Camariñas. Miriam Mouzo recolle ese premio en nome de Maica Mouzo Lema. Quenda agora para o primeiro premio de adultos. Tamén el ten xa unha importante trayectoria literaria. Escribe poesía, escribe relatos, escribe tamén ensaio, é xornalista, compañeiro de profesión. Mereceu este primeiro premio por un relato titulado Lúa chea sobre pedra cabalgada. O seu autor non é outro que Pedro Rielo Lamela. Recibe o seu galardón da man de Valentín García e Raúl González. Deixamos que Pedro pouse as súas cousas e
faríanos falta ter mans de Wagner para poder con todas estas cousas. Como dicía, deixamos vos agora cunhas palabras de Pedro Rielo Lamelo. Moi bons días. Primeiro, noraboa a todos os premiados. Sempre é unha tarefa difícil a escrita, e creo que a escrita sobre todo é unha tarefa compartida entre todos. É un acto solitario, pero despois chegamos os demais. Dende logo tamén o xurado por ter paciencia, rigor, profesionalidade na lectura, que tamén complexo, e sobre todo o Concello de Dumbría e sobre todo a Voz de Galicia e a Delegación de Carballo por organizar todo isto que é ben complicado, imagina, non? E con tantos textos que se presentaron. A verdade é que tivemos bastante fácil, non? Tirar un pouco da imaginación, porque teníamos aí unha chea de ingredientes, digamos, na natureza. No meu caso, pois, inspireme un pouco en pedra cabalgada, esos 150 toneladas, esas dúas pedras que parece que están aí por arte de vivirlo, que en realidade, pois, por efecto do vento, que sempre ten, sempre fai moitas trasnadas, non? E neste caso algo ben fermoso. Temos o pindo, temos o arsolis, temos todos eses paxaros que non sei se que é normal falar con eles, coas pegas. O que é máis difícil, o quedar dormido como Sanero de Armenteiro. O que é máis complicado xa é saber distinguir cales son os paxaros que soñan ou os que non soñan. Como se escribe un conto? Primeiro, creo que hai unha idea, e sobre todo é que recompilar moitas palabras, levar un fardel delas, e logo artellar ese conto con moitas palabras. Vivimos nuns tempos nos que hai certa dictadura das palabras, cada vez reducense máis. Importante, dende logo, a nosa lingua, pero importante tamén enriquecela, como fala a xente, como fala desde aquí, como falan en diferentes comarcas. Decía García Márquez que a inspiración que era moi bonita, fermosa, a historia, pero que había esa carpintería, había que eses parafusos, as bisagras, artellar toda a historia. Decía tamén Cortázar que un conto tiña que rematar cun cabo, é dicir, un final sorprendente. No meu caso, pois, algo de iso hai. Tamén Borges era máis de ir máis pasiniñamente. Vexo que tedes todos e todas un espléndido pelo, o cal é unha boa cousa, porque en días como os de hoxe, nos que non hai moita lúa, non se debe cortar o pelo. Eu que padezo bastantes migrañas, dixeron unha vez que posiblemente era porque algún paxaro que collera o pelo e fixera un niño, non sei se foi así. Quero dicir isto porque por esos elementos máxicos que están tan presentes, esas pegadas que podemos deixar. Aquí podría haber algo que totalmente non, recordemos que non. No lugar do crime é importante non deixar ninguna pegada. Preparades o personaxe aquel do señor Lobo, de José Perdox, que tiña de deixar todo limpo. Pois había unha tribu de Madagascar, se chamaba os Ramangas, que mira de que oficio máis curioso tiñan que ir recollendo todo o sangue dos nobres para que non quedara absolutamente nada, porque decían que ali podía medrar, pois non medraba nada, quedaba todo ermo. Tamén podían recoller ese sangue os seus enemigos. Recollían o pelo, o cabelo, e tamén recollían as uñas dos pés, tiñanlle as manicuras, iban sempre con eles, unha especie de cantores de xesta. Pero o que facían eles era cortarelles as uñas e recollelas e comelas, un menú de degustación. As grandes cortábanos e logo comíanas. Esta tradición tamén hai un pouco en Galicia para algún feitizos de amor. Agora hai Tinder, xa creo que xa non foi falta. Pero por que facían isto? Pois para evitar a maxia que habían. Os feiticeiros recollían calquera elemento destas persoas e iso facían. A cuestión era non deixar pegada, ser discreto. Todo o contrario do que vivimos agora, nestes tempos de tanto balbordo, de tanto ruido, no que se quere chamar a atención. Especialmente en redes sociais, facer ruido, incorporar moitos filtros, palabras malsoantes, e eu creo que teño a tentación tantas veces de ser como Henry David Thoreau, que se retirou 2 anos a unha cabana, que fixo o mesmo co seu propio machado, aí estivo 2 anos, 2 meses, 2 días, e descubriu o valor do bosque, de falar cos árbores, deixar ese mundo da cidade atrás. Igual quedamos
mellor con negócio a pagar impostos, non porque non quixera, senón porque estaba en contra da Guerra de México, o sea que tiña tamén unha conciencia política. Se non chegamos a ese nivel, pois escribiu Galden, un gran libro de pioneiro na ecoloxía, se non chegamos a ese nivel podemos quedarnos con Xaquín das Serras, que era das Pontes, non estaba o presidente da Diputación, que vivía nun Carballo, que era un anarquista, tivo unha vida moi difícil e comía servas, ia moitos libros, non se sabía se era un anarquista o que era realmente. Personaxes singulares que creo que hai que volver a eles, temos unha chea deles, unha chea de mitos. Contábame hai pouco tamén a historia de Colín de Outros Paus, que me lembra moito a un personaxe de Twin Peaks, non sei se a lembrades, unha muller que andaba sempre con un cepo. Este home contan Víctor Moro, tamén, varios xornalistas da zona de Alinson, varios xornalistas da Mariña Lucense, que andaba con pau, dun lado para outro, tivo un naufraxio, ese naufraxio sabrouse polo pau, andaba sempre co pau, de A Coruña, Ribadeo, dun lado para outro, era un home barbudo, falaba pouco, e vivía así, dun lado para outro, movéndose. Creo que estes personaxes son relevantes, son importantes, porque teñen o seu componente de escuridade, pero tamén o seu componente de luz. Aquí hai moita luz, evidentemente. O Camiño de Santiago remata no Arsolis, no territorio do oeste, buscamos ese faro, buscamos esa luz, algo que tanto queremos, e podemos verlo no propio Pinto, con esas covas, unha delas a da luz, que entras ali e sais con unha especie de lucidez, ademais podes atopar eses, creo que son 7 millóns de pezas de ouro, nada menos. O 7 sempre, o 7 é un número moi máxico, senón a cova de Xoana, que diz que ali as meigas, ou as sabias, saían con unha escoba de vasoira, que non había dromos naquela, non falta que falla, facía un percorrido pola Costa da Morte, maravilloso. En fin, hoxe temos moito que ver, moito que percorrer. Xa falaba Valentín antes do Wagner. Quen era Wagner? Quen era? Pois a gran pregunta do millón. Era un dragón? Pois posiblemente podía serlo. Era un lobo? Ou un lobisón? Podía serlo. Como matar o dragón? Pois non sei. Se cadra con un ataque na gorxa, nos ollos, ou lobo o lobisón, pois xa sabedes, con unha bala de plata, unha cruz en todo caso. A representación, evidentemente, ven deses temores da época medieval, pois o dragón estaba moi asociado ao lume, todas esas representacións dos libros religiosos aparecen eses demos nas partes altas da catedral e das igrexas que xa nos van intentar ser vos, que é o máis importante da vida. Quen era Wagner? Para min, eu creo que Wagner son os outros, as persoas que non escoitan, as persoas que non falan, as persoas que non teñen empatía, as persoas que poñen atrancos e as persoas que acoutan a liberdade e a imaginación. Ese sería un pouco para min Wagner, que tanto ten, decía Miseiros, que é o non de quen é, si un dragón, si un lobo, pero si vemos, decía Cunqueiro, un conto, supoño que era sobre a loita de Sanxurxo, non sei, con a espada, que o máis difícil non era acabar co dragón, que o máis difícil era acabar coas moscas que rodeaban o dragón, rodeando, agora serían velutinas que cadra. Pero, en todo caso, vencer a ese dragón, como vencerlo no meu conto, está situado o relato unha rapaza que chega con a espada, ela, en realidade, non Lady Charles, non quere matalo, pero non lle queda outra porque matou o dragón, acabou coa vida de varias persoas. Entón, está supoñendo un freo para seguir avanzando, para ir, como decía Isaac Díaz Pardo, sempre nos decía, adiante, adiante. Pois iso, que hai que seguir cos proxectos, por moi difíciles que sexan as cousas, seguir con esas ideas, eses proxectos, realizalas, vai haber moitos atrancos no camiño, vai haber moita ignorancia tamén, que a ignorancia non é non saber, é non querer saber. Temos moito que ver, moito que escoitar das persoas maiores, das persoas que teñen moitas historias que contar, que decir, aquí da Costa da Morte, que das un paso, atopas algunha bella historia, e os mitos, se remato, son fundamentais para construir unha identidade nacional, pero os mitos non son os mesmos
que nos falaba pois, Xorca, Risco e Cuevillas, pode ser os mismos, pero son readaptados, e creo que como históricamente, pois, etnográficamente, pois hai que respetar o que se nos conta. Pero no terreno da imaginación creo que podemos poner a ese cisne e darlle, pois acabar co cisne, e que o cisne sexa completamente diferente, facer nosas esas historias, de readaptalas aos tempos actuais e que tire a imaginación deses mitos que crean tanta identidade e que son tan importantes, pois a literatura, a voz de Galicia nos medios de comunicación, creo que é importante regresar, non, ao sempre oficio, pois de ter un xornalismo cuidado, moitos medios non, especialmente o visual non o vexo tanto, pois que prime a imaginación, o talento ben escrito, creo que é compatible coas noticias do día a día. Por iso decía antes o de Zuró, que algunhas veces está ben retirarse unha cabana e esquecerse un pouco do mundo, pensar nun mesmo e que vayan aparecendo un pouco as ideas. Nada máis, como decía máis vellos, levanceiros, saúde, patria, que regresen os amores salitreiros, un riff de guitarra e moito rock and roll. Gracias, Pedro, por esas palabras para a esperanza literaria. Ela é unha mostra de que, efectivamente, xornalismo e literatura sempre teñen estado unidos e continúan estando unidos. Falábamos antes de talento. Tamén quería dicir que todo este concurso, efectivamente, como dicía Pedro, é unha proposta que costa artellar e na que todas as forzas son importantes, dende os pequenos dos colexios de Dumbría que hoxe prepararon, por exemplo, este escenario para nós. Falaba Pedro tamén de rock and roll, e agora rock and roll non, pero sí dúas peciñas musicais con quen nos precedeu xa antes, Juanma Abelleira Cordevianés. Quedamos con dúas pezas, rematará con uns acordes de outono, pero antes unha ben icónica, a mi manera, Juanma Abelleira.
forma velleira, música real, chegou o remate, chegou o momento de despedida. Aquí finaliza este acto. Se llevou a pedir a premiados e autoridades que non se vayan porque habrá unha foto de familia aquí. E convido a continuación, xa que vimos falando de a mi maneira, a nosa maneira dos galegos, vimos falando de identidade, vimos falando de cunqueiro, así que igual que o espírito, tamén hai que quentar un poquinho o corpo. Haberá un pequeno agape na biblioteca para os que queiran compartilo. Nada máis, ata o ano que ven. Os rapaces que lembren que está ese certame Contos de Nadal con convocatoria aberta. Gracias a todos por estar aquí hoxe e ata o 2026. Gracias.